todos sodes veciños do Xeoparque Montañas do Courel. Quero tamén agradecer a presenza aquí de varios alcaldes dos concellos da contorna, alcaldes de diferentes partidos, para min todos compañeiros e amigos, e algúns e algunhas moi amigos. Por suposto, tamén quero agradecer a asistencia hoxe neste día tan importante a compañeiros do meu partido, en especial o meu secretario xeral provincial, presidente da Deputación, José Tomé Roca, e o meu secretario xeral de Galicia, José Ramón Gómez Besteiro. Isto dice todo o mundo, tamén o digo eu. Non hai maior orgullo que ser o alcalde do teu pobo. Despois de 29 anos ao lado de Miguel Sotuela e de Luis Rodríguez Macía, tócame agora a responsabilidade de dirixir a política de Ribas de Sil. Espero que todo vaya saindo ben. Para iso, conto cun bo equipo. Rosi, Mari Carmen, Fina e Luis. Por certo, esta é a primeira vez na historia deste concello que na corporación de Ribas de Sil hai máis mulleres que homes. Este equipo de seguro me axudarán a facelo o mellor posible, pensando sempre en mellorar a calidade de vida dos nosos veciños. Seguramente cometeremos erros, pero iniciamos este camiño con moita ilusión, con moita forza, e prometemos moito traballo e o máximo esforzo para poñer a Ribas de Sil onde se merece.